Vamos indo coas mulleres que nos dan ben que pensar, que a hora de 13 anos diña nai quero casar, e tamén de 8 queren mocear. E a nai dille que non, pensando que están sagradas, e deli en 9 meses xa que ñas dera casadas, porque agora elas viven engañadas. Se o me lle di en serio, mañan vouche dar o mando, xa se poñen tan contentas, un día rende un ano, e despois os pobres morren traballando. Agora non canto máis. Mercedes Peón, Sés, Xavier Díez, Xurxo, viñeron a xunta de Teresa dos Cucos. Pero claro, Teresa dos Cucos cantáballe pois do que ela aprendiu a súa nai, a miña nai. E hai unha regueife de mens que tiña eu 13 anos e teño 72, mira o tempo que hai, e aprendina toda, é moi larga, e aínda non se me olvidou. E esas aprendi as coplas, e cantámolas aquí, un cachiño pequeniño. Agora que Xavier teño constancia de que a donde vai, e cante, di, este cantar é de Teresa dos Cucos. Eu quixen donar, eu mesma, cando morrere, quixeme donar para Santiago, para a Facultade de Medicina. Pero resulta que, despois dixeronme, mira, hai moitos corpos, e agora a xente non queren os corpos de nadie. E hai que pagar. Pois nós temos panteón na nosa parroquia, e eu non vou gastar nada por donar o meu corpo. Eu, en vez de que me comeren os gusanos, pois, se algunha cousa valía para estudiar os médicos, e me gustaba facer ben despois de morte. E a historia máis importante que a mí sempre me tocou moito, desde pequeniña, foi un pouco a de mamá. Porque eu sempre lle preguntei por que non lle quería máis ao seu pai, que era o meu abuelo, que comigo foi sempre bueno, pero cos fillos foi moi severo. E ela empezoume a explicar un pouco a súa vida de cando era moza, non? Bueno, digamos que ela enamorouse dun señor que era meu pai, pero que o meu abuelo quería casar con outro que non era meu pai. Era un veciño. Bueno, ese veciño non salía dali da porta, castigaba, maltrataba, e meu pai non o quería para nada, nin vivo nin morto. Ela traballaba na mina de Valerés, traballaron os dous, de feito empezaron a cobrar por aí, ali enamoráronse e, bueno, quedou embarazada de min. Entón, depois sí que empezou a condena dela, porque claro, si antes era duro o meu abuelo, despois foi criminal. E contábame cousas que a min, pois, poñíamos pelos de punta. E díxome que, dixo meu pai, cando soupo que eu estaba embarazada, pois collíome e a malleira foi criminal. E díxome, aquí en esta casa as putas non poden vivir, vale? E a ti eres unha delas. Emocioname un pouco, perdón. Bueno, pois así foi pasando o tempo. Dicíame a hora de comer, dábame a espalda. E, bueno, pois eu xa non comía, claro. Bueno, meu pai non podía ir tampouco ali, porque non lle deixaba o meu abuelo entrar. Tiña un irmán que se chamaba Manuel, que estaba en Montevideo, que era o maior. Bueno, estuvo, daquela estaba ainda ali, ainda non marchara. Era que apoiaba, e dicíalle, ti non te preocupes, que o que sea, non sabía que era, se era muller ou home, posto que daquela non se sabía, ha de nacer, el non... Porque el dicía, cando naza, ese bebé, tirádelo na Concostra é aquela calle que está... Ti sabes de onde é? En este caso, necín eu, para castigo dela. E, bueno, se ve que choraba moito.
E non sei se os nenos xa presinten que non son ben... Sí. A mamá dice que choraba moito de noite, el que se levantaba e dicía, tiradía fora, que non fai falta ninguna. A verdade, tuveron razón, se me tiraran xa estaba, pero bueno. Pero o peor, nacín eu. E papá non me foi ver, non podía ir verme. Entón, ese irmán dixolle a papá, non te preocupes, que dice que lle quería ir ver a nena, mas levarlle uns zapatos que lle comprei. Dice, vale, pois irás ver a nena, mas levas os zapatos, pero ten que ser cando el non tea na casa. E fui verme. E, bueno, pero a mamá se ve que lle dicía, desta casa quero marchar. Estaban empezando a facerlle a casa que teño hoxe. Pero ela collía e marchamos as dúas. Pois eu era nada. Porque me parece que tiña 18 meses, creo, cando casaron. Ou cando fun pa ali, tampouco estou moi segura. Bueno, total, que ela estaba ali con frío, a pasou por ali unha cuñada, a irmán de Encarnación, unha irmán de meu pai. E dixolle a papá cando volvío, mira que pura, a mala nena están na casa. Dice, como? Se na casa non hai ventanas, nin hai portas, nin hai nada. Dice, pois elas as dúas están ali. Entón, meu pai foi, e, bueno, como pudo, pois atrancou un pouco as ventanas, pero a miña nai e eu xa dormimos esa noite ali, non sei como, nin, pois con frío seguramente, porque non habría nada. Sempre estuvo cohibida, sempre levaba algo como que fixera daño, non? Como daquela unha muller que daba embarazada así, desa maneira, eso era terrible. E, ademais, meu abuelo que cuidaba tanto, digamos, as formas, todo eso era porque ali había que ser perfecto dentro da casa. A abuela era unha persona moi adelantada aos seus tempos. Se vivira agora, estaría feliz. Porque ela, cando se tuvo a tío Ramiro, pois aló polo 1909, estaba vivindo con meu abuelo sin estar casados. Gustáballe moito cando véramos pois, de minifalda, se andábamos de minifalda, a abuela era feliz. Se íbamos ao cine, dicíalle sempre a papá, as rapaces deixa salir, que teñen que salir e teñen que disfrutar. Viña o mozo a casa, antes de entrar a casa que non levaba, espetaba xa a porta así cos cotos, pois xa ti ibas ver quen era, se che conviña dabas entrada, se non che conviña xa, largaba. Pero non, nin ibas para arriba, ibas para unha habitación dali, mociabas ali, era igual, arreglavas igual como agora. Pasa que era máis a escuridade, non era tanto público. Miña nai tuvo o primeiro fillo, que casouse xa embarazada, que xa iba a ter tamén o primeiro fillo, con 14 anos, e meu pai 40 anos. Que se é hoxe, era un abuso. Meu pai iría para a cárcel, sendo un día como hoxe. Meu pai xa tiña uns 600 xa naquele tempo, porque claro, miña nai tamén lle gustou o meu pai, porque meu pai é de Pontevedra, e veu por aí abaixo, viña con súa corbata, o que había aquí nas aldeas neses anos, pois, nos anos 40, ben sabedes que nas aldeas de aquí íbamos bastante atrasados. Meu pai veu como guarda forestal para a zona de Carballo, entonces destinaron-no de guardarríos polo río Añós. E aí, pois, non sei que pasou, el viu a rapaza, ou a rapaza tamén eso. O que sei é que el con 40 anos e ela con 14, pois, xuntáronse. E claro, meu pai morriu tamén bastante só, con 72 xa morriu. Miña nai xa non quitou nunca máis o luto, e eles fixeron uns taranos de luto na casa. Pero bueno, tivemos unha tía por parte de meu pai que nos sacou moito. Entón, xa veña, hai que salir, hai que decidir que iso de estar encerrados na casa, e hai que buscar... E así fui. E ainda me acordo eu cando me casei, na iglesia, claro, o cura, que liu, o sea, como os papeles que estaban lendo, tú serás la esclava de tu marido. E despois, cando lle li, me dicíalle, e tú respetarás a tu mujer como Cristo respetou a súa iglesia. Ou esas palabras. Miña abuela é de Santiago Centro, meu abuelo foi do Couto, os dous fixeron magisterio, e claro, aí foi onde se conoceron. Que decidiron de que solamente ejercera meu abuelo,
porque en ese entonces era moi difícil, porque as aldeas tiñan un maestro e unha maestra, pero non era matrimonio, non podía ser un matrimonio. E ao mellor tocaballe un a 100 km de distancia do outro, a 50, o que fose, e sin coches, como non había daquela, que había que ir a pé, ou en coches de cabalos, que me parece que cando iba a estudiar, que iban para Santiago un coche de cabalos, me parece, tiña eu sentido así algo. Entón decidiron que miña abuela casarse, miña abuela na casa, quedar na casa, e el ejercer. Son María Luisa Roel Cebral, nacida na Coruña o 7 de abril de 1941. De profesión maestra. E eu, iso de que se había que faltar á escuela, o neno ou a nena faltar á nena, total para ser nai e para levar a casa estaba abondo. De eso nada, muchacho. E eu dixen, non, eso nada. Usted si ten que faltar un día falta un, outro día falta outro. O neno tiña que saber máis. O neno é o máis importante, que estaba preparado. E a nena non, de eso nada. Esa discriminación sí que a vi. E a mí me hubiera gustado estudiar, a facer unha carreira, pero na nosa casa a mentalidade do meu pai e a miña nai pois xa non tiña decisión, que era o que dicía el, era máis maior, dixo, non, as mulleres de estudiar en nada, as mulleres total para a casa, para que estudiaran, de eso nada. Entonces, quen foron estudiar foron os dous meus irmáns máis vellos. Aí sí que tuve unha pelea. E cando chegaba a hora de que veías que o neno che iba moi ben, ibas falar co pai, mira, este niño vai para estudiar, eu podo mirar se daquela non había becas, a ver como podemos facer. E non será mellor esperar o neno a ver que resultado dá. E a nena esperando. Pero se a nena xa vale, e podemos, porque podemos a nena estudiar. Pero reservaban aquelo... eso sacudino eu, Aí enfrenteime con unha cascarrabis que son. Por iso eu sempre fui partidaria das escuelas mixtas. Esas escuelas de niños por aquí, niñas por allá, ninguna nena comeu un neno, ningún neno comeu ninguna nena. Nunca. E as enseñanzas teñen que ser iguales. Tamén tiñan aquilo de que cando eu nasín, esperaban un home como a hoja de maio. E ao salirlle muller xa tiñan outra muller, e meu pai dixo que marchaba que non me quería nin ver. Eu penso que, polo xeito de ser mulleres, as mulleres poden ter un oficio, poden ter un estudio, como a calquer home. Pero naqueles tempos, bueno, xa non lle pedía o estudio. Pedíalle un oficio, siquera, para poderte defender na vida, non andar de cote co sacho na man, máis que fousiño do toxo. E, bueno, quería estudiar, non quería salir da escola con 11 anos, porque daquela hasta os 14 podíamos ir á escola. Pero non, que non. Despois veu á escola para Dombate, eu, cando pasaba por ali, tiña 13 niños, cando veu, e miraba cara ali a ver se podía ir eu para dentro, daba-me ganas de entrar, e eu sento-me aquí e nada máis. Eu de pequena quería estudiar. A miña ilusión era estudiar. Pero claro, as circunstancias non axudaron, estudiaron os máis novos sí que estudiaron. Pero os máis vellos daquela tiñan que axudar nas casas. E se eras muller xa nada, que dicía a mestra. Xa non podías ir estudiar porque eras unha muller, tiñas que ir a aprender un oficio, e fun a aprender a modista. Eu cando viñen a Fornelos, tuve odio ás vacas. Tiñalles tanta rabia ás vacas que non os podía ver. Mirade, era que un neno non viña á escuela, e dicíaslle, por que non viña challer á escuela? Que tuven que ir chamar a vaca. Ao outro día, por que non viña á escuela? Porque tuven que ir jardar a vaca. Todo era a vaca. E un día xe dixe, pero bueno, as vacas vosas que teñen non saben andar solas. Ai non, doña Marisa, hai que chamalas. E hai que jardalas. E hasta que comprendín que era un medio de vida, eu odiaba, porque daquela, vamos a ver, había moita máis diferencia entre o medio rural e a ciudad que hai. Hoxe non hai, hoxe, gracias a Dios, non hai. Está máis enriquecida a ciudad, que aprendeu moito, a xente da ciudad aprendeu moito, que os do medio rural xa sabían, porque os nenos nosos xa sabían máis. Pero eu as vacas dicía, pero que demonio teñen esas vacas? Porque me quitaban os nenos. Mira, no tempo de sementar o millo, non. No tempo de recollero, non. No das patacas, non. Fallaban. E que tiñamos que facer? Quedar con eses nenos a hora do recreo, o día que viñan. Non che quedaba máis remedio que facer eso. Eso sí que o contaba a miña abuela tamén. Que pola sementeira, aquel era tremendo. Case che podo dicir que cambiou todo. Por que? Porque antes había outra disciplina que non tendes agora. Non. Sí. Traballades máis. Traballamos máis, sí. O tempo de ir á escola, iba para a escola, pero despois, polas tardes, moitos días,
Desde que xa eras máis grandiñas, non podías ir á escola, que tiñas que ir pa Ájara, ou a chamar as vacas, ou o que fora. As tardes íamos algo de inverno, cando chovía non había moito traballo. Sí, castigábanos, nos castigado, incluso nos pegaban coa regla. Había castigos duros, sí. Había algún neno rebelde que lle pegaba hasta con unha vara. Eu, como sempre, fun moi... Tiña sempre medo, moi medosa. Eu escondíame que fora debaixo da mesa para que non me pegaran. Sí, pero eran outros tempos, sí. Como Óscar, tuveron moito mérito, porque mira, cando salían da escola, e parecerávos unha exageración, pero dígolo de verdad, cando salían da escola, súa nai estaba esperando por eles. Nunha man tiña un cacho de pan e na outra tiña a vara para que marcharan coas vacas. E despois, como te ibas a dicir outro día, sabe a lección ou estudiaste o número da tabla? Non podías. Desde pequena empecé a traballar carrexando auga xa. Desde 4 ou 5 anos xa carrexaba un caldeiriño pequeno de auga. Despois a leña ao monte enseguida. Ao que fixen un pouquiño de corpo, xa a leña ao monte a carrexar auga. E despois, cando fixen 12 anos, empecé a ir á escola, e aos 12 anos iba a levar a comida ao meu irmán, que traballaba en Puente Ceso, no intermedio, no descanso da escola. Había un descanso, eu levaba a comida. E despois viña para casa, e á tarde volvía á escola, se non había que ir ca vaca. Eu digo que hoxe, nos mundos que estamos, todo o mundo quere estudiar. Que despois non teñan traballo para ir de outra cousa, o sabido non lle vai estorbar. Na escuela tiñamos que falar castelán, porque senón a maestra nos castigaba. Había que falábamos galego no recreo, entre os nenos nosos, falábamos o galego, pero na escuela había que falar castelán. Mira, en aquel momento, os rapaces falaban, todo o mundo falaba galego. E eu, con vergonza me dá dicilo, pero, nací no ano 41, era obligatorio falar castelán. O sea que non era de ti, eu podemos decir que na Coruña, se ti falabas galego, era señalado por rojo, por comunista, era o primeiro cartel que che poñían. Ti estabas falando por teléfono, e falabas galego, e Telefónica cortábache. O sea que eu non tuve oportunidade de nena de falar galego. E máis eu, donde nacín e me criei, foi na Plaza María Pita, o sea que peor todavía. Entonces, os nenos falaban galego. A mí aquelo parecíame unha irresponsabilidade tremenda, porque además estaba prohibido que faláramos castellano. Nos daban la norma que la decían a la inspectora. Cando lle falen galego, usted diga, non lle entendo. E como lle vou dicir que non lle entendo a un rapaz, a que veño aquí, máis que entendelos e comprendelos, e formalos. Como resolvín o problema? Aprendendo galego, meu fillo. E os nenos, os libros estaban en castelán, e todo en castelán, pero cando se dirixían a min, se dirixían en castelán, estaban moi cortados, e as persoas maiores mismos, se cortaban para falar, estaban cohibidas. Ora, se eu lles contestaba en galego, bueno, un galego peor que teño hoxe, se eu lles contestaba en galego, a xente abríase a mí, e os nenos moito máis, e foi como resolví. Por desgracia, mamá fui sempre enferma, de feito, eu teño que dar gracias a Dios, porque teño 69 anos, e ela morreu aos 52, e sempre enferma, e con moitos problemas. Daí que eu tamén tuven que faltar á escuela, iba á escuela cando chovía moito, que caía granizos, por eso daí me ven, escoitando a Marisa agora, pois, me caían as lágrimas, porque sí que quería ir á escuela, pero non podía. Sí, me gustaría ser maestra e me gustaba estudiar, o sea, eu cando iba á escola gustaba moito estudiar, e incluso doña Lolita, que era a profesora que tiñamos, pois estaba moi eso de que fora a estudiar, pero claro, os meus pais non podían mandarme para estudiar, que non había con que. Aprendín a coser con mamá polas casas, axudaba a levar a máquina. Claro, éramos xente moi pobre, que non tiñamos pai, éramos xente que non había moitos recursos, a xente axudounos moitísimo, dounos moitísimo. E despois, cando xa aprendín a facer cousas con mamá, de oxales e así de cousas, dixo mamá, bueno, pois ora tens que ir aprender con unha modista, que eu quero que seas modista, non quero que andes polas casas da xente, que tiñas que ir chovendo, tiñas que, bueno, unha calamidade.
e fun aprender ca señora Maruja de Cardezo. Con 38 anos quedei viuda, con 4. Un de 14, un de 10 e os gemelos de 6. Tuve que ir peleando, luchando. Sempre traballei na terra. E entonces a señora Maruja enfermou. Había un médico ali na Traba que se chamaba Don Paco, e foi ao médico que se encontraba mal e dixolle, mira, teste que desfacer das rapazas, que éramos 17. E entonces desfíxose das rapazas, pero a min díxome, Teresa, ti se queres quedar aquí comigo, eu págoche, e quedesme para rematar, mas para planchar, que se planchaba ca plancha de ferro, cas brasas e todo iso. E eu quedei tan contenta que non daba chegada a casa para dicirlo a mamá. Pero cheguei á casa e dixo-me a mamá, non, muller, ti non podes ir e que ti tes que acabar de aprender o oficio. E eu marchei para arriba para a habitación e xeño, ai, Dios mío, que a parte de ser pobres, mamá é boba. Despois os fillos foron marchando a estudiar, gracias a Dios estudiaron os 4, e fixe un curso de electricista, porque me pagaban. Aprender non aprendín nada, pero bueno, como pagaban, éramos unha manada de mulleres, Aquí eu había unha escuela de párvulos. E mellor agora, despois de vir de mariscar, veña, cámbiate, marcha para o curso. Así que aprendín moitísimo, moitísimo. Estoulle moi agradecida, porque gracias a ela vivín moi ben, fuime moi ben, foi o mellor que puden facer. Creo que nós, que fixemos, como todos os de nosa época, que os fillos vivirán ben e que fixeran todo o que se prepararan todo o que puderan, que costarános a nós o que nos costara, vamos, que non pensábamos en, bueno, pues vamos parar uns días e saímos de vacacións. Non, había que traballar, que facer cartos para que eles estuveran todo o mellor que podan. E así, hasta que nos retiramos. Ao chegar a Ponteceso, quixen pasar por Cospindo, por Valarés fundecindo, ai que difícil acceso, acima do monte subindo, despois dun longo proceso, do paraxe disfrutando, por ser el tan fabuloso e ao mesmo tempo deleitoso, penso volver, non sei cando. Eu sempre vou cumplindo algunha cousa que eu teño gana de facer, vou na cumplindo tarde, pero vou indo. O sea, que tamén como o libro que me fixastedes, eu nunca na miña vida pensei de ter un libro. Nunca. O sea, que cando empecé a facer poesía, empecé a facer, xa o dixen moitas veces, para darlle un regalo a neta, que eu nunca poesía fixera, xa tiña 50 anos. Sacaronme de 11 anos de escuela, pero a miña afición era a poesía. E xa sin saber ler nin escribir, xa na miña cabeza andaba a poesía, xa gravaba cousas que me gustaban, xa estaban aí gravadas na cabeza. Entonces, despois, eu así que soube escribir, pois escribía. Pero porque me daba corte, porque tiña medo que era un pueblo pequeno, que a xente se reira de min, parecíame que era un vicio meu que tiña, que como o borracho emborracharse, e entonces eu conforme escribía, gustábame tal, pero o mellor agocho era queimala, e queimaba. Ai, casiña da Fornella, quen cho diría a ti que ibas ter máis éxito co Escorial de Madrid? Tiñas nome de muller, a hora de varón. Quitaronche un manto verde, vestironche un pantalón. A ciudade está no monte de Vilaseco, na parroquia de Borneiro. E o que é fixo debía de ser un bo canteiro. E para que tuvese segura, empleou nela auga, barro e pedra miúda. Nunca ninguén soubo nada. Nin pais, nin irmán, nin fillo, nin home, nin nadie. Nadie soubo que eu tiña esa afición. E un día, pois tamén, como moitos máis, escribín un poema porque me gustaron a cousa que vira e escribina. E deixei no riba da mesa porque o meu panadeiro non me daba tempo xa nin a recoller. E bueno, o neto máis novo, que tiña 9 niños daquela,
andaba por ali xogando, que menos imaginaba eu que ele fora para dentro, ni nada, e cando volvín de volta do pan estaba lendo no poema. E señor, ti que faz? E me, no, que faz ti, abuela? Que é isto? E señor, bueno, isto non é nada, isto é logo que queres facer con el queimalo non é agarrouse ao papel como a lápis agarre a pedra, isto non se queime, isto gardasmo para min, ti sabes o que estás facendo? E señor, bueno, pois se o guardamos, cuidadiño con decillo a ninguén, é un secreto meu, mas teu. Bueno, pois xa vale. Pero, ele, aos poucos días, o irmán e dixo, mira que escribe a abuela. E depois se animaronme, escribe, ele, que non me dixo que lle dixera ao irmán. Pero o irmán finas pasando o ordenador, e así que tiña unhas cuantas, trouxeronmas. Mira, abuela, que bonitas están. E ai, la madre que vos parió, pero vos que fixestes? No, que fixestes ti hasta agora, abuela. Isto, jardas, ou escribes, non as queimas. E de aí, hasta hoxe. Se queimaron, fixeron un libro, gracias a quen mo axudou, porque, bueno, e nada máis. Chámome Fina Cousillas, filla de María Baña, e máis de Xusto Cousillas, o home que ela tanto amaba. Cando estábamos con ela, sempre nos daba consellos. Dentro do seu corazón, seguíamos sendo nenos. Cando axudedes alguén, non o fajades con pena. O que reparto un pouquiño, chóvelle Dios polas tellas. Os que fomos onte fillos, e hoxe xa temos netos, tratemos os nosos vellos con cariño e con respeto. Dixo que cando se fora a casar, que lle preguntara o cura, a máis no ayuntamiento se sabía firmar. E ela que lle dixo que moi ben que non, algo que sabía, que lle dixeron que se poñía a primeira letra, algo que xa lle chegaba. E desde eso que empezara a pelear, a poñer o nombre, e a comparar as letras, e a ver as letras grandes dos periódicos e todo eso, pois ela empezou aí. E as señoras aquí non sabían nin ler ni escribir, algunhas. Foi cando eu me picou o bicho e dixen, o que, aquí non queda máis nadie analfabeto. Que estas pobres señoras teñan que poñer a súa vida aquí, vida xunto de min, ler que lle lea a carta do marido que lle contesta. Eso es, e foi cando dixen eu nada. Aquí na campaña de alfabetización, aquí non chegou. Pero eu dixen, mira, pobre son o mismo, a rica non chego, ni falta que me fai. A todo o mundo que queira vir a aprender a ler e escribir, e as 4 reglas, como dicía a miña abuela, vides ás 8 da tarde, 8:30, dependía da temporada, porque teste que fiar un pouco do día. Fornelos é moito o día, mentres hai día hai que ir pa leira. Entón, despois de noite, homes e mulleres, mas dixen así, homes e mulleres, nada de mandarmos solos. As mulleres tamén teñen que saber ler e escribir. Ela non foi á escola, porque nos tempos que ela era pequena, iban os homes porque dice que tiñan que ir ao servicio. Os homes tiñan que saber escribir. As mulleres tanto tiñan, como non iban ao servicio nin marchaban das casas, non sabían era o mesmo. Pero ela sempre tuvo unha gran inquietud por saber. Lía moitísimos libros de contos, libros de poesías, a Biblia, que dice que tiña un tío que viñera da América que trouxeron a Biblia, aquí a tiña, como eran prohibidas, que a tiña guardada na corte, e a noite que a lían. Ela empezou a ler así un pouquiño. E foi peleando ela sola a ler e a escribir. Sempre nos inculcou o amor pola lectura e non se podía perder un día de escola, xa podía nevar, que había que ir. Dicime ela, e ti sabes que estuve pensando esta noite? É logo que pensou. Espera que che vou contar. E dicíame unha poesía, pero ela non necesitaba escribilas porque tiña unha cabeza que eu escribo un pouco, pero non me acordo do que escribo. Teño que lelo. Pero ela tiña un ordenador na cabeza. Porque todo o libro que lle fixeron, ela empezábache e dicía as coplas todas sin parar. E despois tiña os netos, os meus fillos, a malos de Raimundo, e Eva, a máis a Raimundiño, o fillo máis novo de Raimundo, dicía ela, a ver cal deles me ven escribir unha copla que
o que veña doulle un peso. Era un peso daquela e os rapaces, madre mía, iban a xuntela. Abuela, mira, temos que levar unha poesía para esta cousa que nos pediron na escuela. A mamá facíalle e eles levábana. Entonces os profesores xeronlle, pero vamos a ver, vos non fixaxe estas poesías, non que as fixe a abuela. E logo a abuela onde vive? Pois vive en Neaño e tal. E os profesores que había, xeronlle, dille se podemos ir falar con ela. E viñeron. E despois levaron a tilleira ao colegio e foi ela un día recitar poesías ao colegio para rapaces. Pero para rapaces e para os maestros e para todo. E desde ese día, pois, viñeron periodistas, un montón, a entrevistala, e que xusto cando fixeron o libro, ela xa morrera. Que foi o que máis eu sentí. Eu creo que aquí, especialmente na miña casa, todo era un matriarcado, mandaban máis as mulleres que os homes. Eu reconozco que a casa de miña aboa, pola parte de meu pai, era a casa de Rosario de Xandabella, non era a casa de Ramón de Figueiras. A familia do meu pai era distinto, non lle tiñan aquel respeto. Na familia de miña nai había moito respeto, pero tamén xa se lía a Rosalía. Xa se lían libros que non se lían en ningún lado. Miña nai gustaballe moito ler, gustaballe moito escribir, gustaballe moito ver documentales, ver cousas que quizás en esa época non lle gustaba a ninguna muller. Pero ela sí, ela jamás iba para a cama sin ler algo. Jamás. E xa estou falando de cando eu era nena, Unha veciña do Couto, eu, iso, por exemplo, chámolle adelantado aos seus tempos porque quería quitar o carné de conducir, en fin, non sei se habería ninguna muller ainda que o tivese no Couto. Pero o home que non tiña a muller do alcalde para querer telo ela. A vida de antes das mulleres foi moi pobre, moi esclave, e traballamos moito, porque os homens chegaban a casa cansados de traballar, pero sentabanse á mesa e comían, Pero as mulleres puñan a comida, e eles ainda quedaban rascando o lombo, e ti lle ibas dar as vacas e aos porcos e aos cuchos, para volver a marchar a trabalhar, ou sachar, ou o que fose. A vida de antes era moi pobre, non se pode nin acordar onde de antes. Se hoxe, algunha muller ten que facer o que fixemos nós, cos desborcios que hai xa non había ninguén xunto. As mulleres tiñan que facer a comida, limpiar, lavar e darlle de comer aos animales, porque os señores estaban cansados. Iso é o que facían as mulleres. E algunhas criaban unha manada de fillos, porque eu tuve unha tía que tuvo 9 fillos. Porque unha señora, unha persona se iba a Malpique e tiña gana de ir tomar un café porque non podía ir tomar un café. Por que motivo? E non podías. Que eras criticada, me haría sentirme del cielo. Os homens podían ir á taberna e beber un viño, a ti non. Por qué? Parecíame ridículo, parecíame estúpido, parecíame... Pero vamos a ver, señor mío, eu se teño con qué? Porque non podo ir tomar unha cerveza se teño gana dela. Porque eu, a ver, porque non has de tomar ti unha cerveza sendo muller como un home, se ter gana dela, porque non has de beber. É pobre de ti. Antes unha muller era moi pobre. Homens iban para a feira e había moitos homens, as mulleres iban co cestinho dos ovos. Pero o home ia atrás. Ela vendia os ovos e ele cobraba os cartos. A má levava os galos e cobrava os cartos. Ela quixera comprar, non a conto ninguna, quixera comprar unha braga, con perdón, non me podía comprar sen saber o home, se o home non lle daba permiso. Dios nos arreda de tal, que conociam moitos. Non foi o meu caso, que nesos, gracias a Dios, nunca podo negar. Eso para mí, non. Bueno, as mulleres pegaban e eran esclaviñas moito. Alguns homens enchían as mulleres de fillos
Bueno, eran moi pobriñas, foron moi pobriñas, moi diferente da agora. A abuela do meu home era de Atrave. E entonces o pai tiña unha casa moi importante na Atrave tiñan tienda, tiñan un bar, daban comidas pa feira, e recollían moito trigo e moitas cousas. E entonces o home era moi xogador. E tanto xogou que xogou a casa, a muller e malos fillos. E entón viñeronlle reclamar a muller, a casa os fillos non, pero a muller a mala casa. E entón decidiron marchar para América. Meu pai traballaba na mina de Barilongo, mamá pois tamén me necesitaba moito, eu rezáballe sempre a Virgen do Carme para que ela se pusera ben, para que eu pudera marchar, porque se ela estaba mal eu non podía marchar. Tiña meus compadres que en paz estén, que agora morreron, estaban en Londres, e, bueno, conseguín que me deixaran ir a Londres. Logo, estuve alá 2 anos de solteira, moi ben, non ganaba unha miseria que me di meu pai, vénteme pa aquí pa casa, porque eses cartos que ti ganas, aí, ganose un medio hora, ele traballaba na mina. O que ganas ti nun mes, ganose un medio hora aquí. E fazme falta na casa, miña nena. Bueno, depois xa quedei na casa traballando, hasta que marchei para Alemania. Eu chamaba moitas veces da fábrica, e claro, tiña que pagar os minutos que falaba, non? Pero depois xa nos puxemos teléfono na casa, xa cambiaba ben a cousa. Nos tiñamos teléfono na casa, ele había teléfono, e xa cambiaba ben a cousa. Pero de en primeiro, esperando por cartas, era duro, Cheguei á casa, e non sei por que nin por que non, mamá colliu e me dou un escabonazo na cabeza. E tiñan un subar cheo de xente. E a min dou-me moita vergonza. E dixen, a min non volvo máis a pegar. Collín, estaba aquí un veciño meu que morriu, estaba en Suiza, que chamaba en Liso, e telefonei e díxome, Liso, ven, e marchei sen papeles. E lá cheguei a Suiza, e a verdad, que os primeiros meses, o primeiro ano non o pasei moi ben. Como a todos os emigrantes que van, que non conocen o idioma. O non saber falar, Que unha vez fun comprar a levadura e o non pronunciar ben as cousas. E xo que pasa? E pedín levadura en alemán. E a levadura é jifa, non? E elas entendían o jefe. E o jefe non quero para nada. Fun para un hotel, foi a primeira vez na miña vida que vin unha ducha, a primeira vez que desayunei con mermelado a mantequilla, que na miña vida vin cousa paso, como aquela. Bueno, e resulta que antes había necesitaba moita man de estranxeira do que fora para traballar. E a jefa díxome se quería empezar a traballar. Eu dixenlle que sí, empecé a traballar no hotel, con tan mala suerte que me tocou de recoller unha mesa onde había 2 señores. Eses señores, a ver que non tiñan un uniforme, non tiña nada, preguntoume en castellano, en español, correctamente, de que traballaba. Eu, inocentemente, dixenlle, eu estou sen papeles e empecé aquí a traballar. E quitaron un carné e dixeronme, pero mira, bonita, non somos da migración. Chegamos 24 horas para coller o avión. E eu que dije, sí, entonces veu o jefe, o patrón, e debiulle dicir algo. E entón debiulle dicir tranquila que levo eu ao aeropuerto, pero non. E por iso digo eu que o que vai polo mundo e vai sen papeles ou con papeles o pasa moi negro. É un pouquiño máis, tiñanos que ser un pouquiño máis humanos, e non somos. Non somos porque a min ese señor, o jefe, tamén me podía dicir, oye, colles, camiña vai para o teu país. Pero señal que lle toquei no corazón, ou que era un señor que era humano, e que me axudou. Que ibas fazer ti a Corme, que me tes contado ben veces? Do que? A Corme, lobar o leite. Todos os días? Todos os días. Un ano inteiro? Un ano inteiro. E todos os días fun, e depois era 6 anos. Teria 7 anos cando empecé eu co leite con Teresa, máis con Francisca. Íbamos co leite a Corme.
coa cesta na cabeza, mira os kilómetros que hai, non sei os kilómetros que hai, hasta Corme. Pero ti ibas buscar ibas por un regalo, que che prometeron, ou non? Porque me dixeron que eu tiña gana dun abrigo, até a gana do abrigo, dixeronme que tiña que ir hasta que fixese os cartos para o abrigo. E fixeche? E fixen. Vendíamos leite, eu iba pelas casas e dizia, quer leite, señora? Pelas casas, porque non che vinha todo o mundo a ir á plaza. Eu andaba co leite así, berrando, pelas casas, se me querían, por lástima que lle daba, queríamos. Ainda mandaban un equio de roscón ou de rosca. Ainda che levaban a tirada hasta lo. Agora a carretera está ben, pero daquela época non había estar tan ben, ou si? Pero o de Brán vais a ir pelas aldeas abaixo. Hasta as algeiras, todo para arriba, despois todo para abaixo. Ainda ibas polo monte tamén? Tamén, vale. Xerro na cabeza, adiante. Pero ali adiante. Se queres de xente dura, non como nós agora. Agora nada, que agora non vale para nada. Coxín pode ser coxín. E ali pousávamos o enequiño, descansábamos, todavía non sei, aquí a cocote, e despois seguíamos hasta a mesma plaza. E íbamos e nós víamos andando. Pero eso foron polas algeiras adiante os barxerros de leite e arados, conforme andaba cos arados, andaba por ali adiante arados, e máis todo cos vacas, e máis cos bois e todo por isto. E máis, non estaba enferma, pero agora enfermados todos. Somos de mala calidad. Era unha repeciña, depois cuidábame tanto. Mira, para a noite facíame unha comida de papas de arroz, con leite eu xa me poñía. Leva boa vida. Leva boa vida, pero tiño que aprender tamén. Ai, non, que a miña vida nunca acolles, non. E logo? E logo non, que a miña vida foi moi escrava de Nuestro Señor. Un día destes calores, ibas a chare, de pola miñan a noite, nin había calor, nin había nada, non había cartos para un sombreiro. Non se conocía unha lechuga, non se conocía un tomate, non se conocía máis que unhas pataquiñas que se plantaban, unhas pataquiñas que se plantaban, facer uns cachelos con un xurelo, que ainda iban andando a Malpica, se cadra buscar un saco de xurelo, porque salía máis barato que viñan as de Malpica cos burros pola porta vender o xurelo. E un día chegoume ele a casa dicíndome, apunteite para ir a mariscar. E dixen, ti non estás ben, porque a mí o traballo sobraba-me, porque cosía e tiña 2 fillos, e tiña a casa que lle tiña que dar de comer aos fillos, a máis darlle a ele, cando viña, e lavar, e todo eso. E por traballo non me facía falta, pero gracias a eso, gracias a que me apuntou, despois, hoxe, estou cobrando a pensión de percebeira. Papá non lle gustaba nada que mamá fora a Angula, porque como ele non lle gustaba levantarse da cama ás 2 da mañán para ir para o río, pois non quería que mamá fora tampouco. E papá iba algunha vez, pero moi poucas. Non, aquí iba era mamá sempre, que hasta que xa estaba eu casada e ainda iba a levar o meu home a Angula. Unha vez colleron 60 kilos de Angula. E foron a vender á Coruña 30.000 pesetas, que era o sueldo dun mes. Si, Angula sacou moita fama daqui, deste pueblo, moita. Porque iban máis mulleres que homes, Claro que se pasa mal, mas é esclavo, porque tens que madrugar, tens que ir ás mareas e tens que... Pero tamén che daba unha soltura, porque, por exemplo, desa maneira, ese tipo de traballo, traballabas 10 ou 12 días no mes. E os outros dábache para atenderes a túa familia, a túa casa. E as mulleres que iban a Angula, pois, traballaban todo o día e despois, dependendo a que hora fora a marea, porque as mareas, cando son boas, son cando empezan a partir das 12 da noite. As mellores son as que son ás 2 da mañán, pois facían, mamá pois deixaba a cociña toda ben quentiña, botáballe casca e botáballe serrín, para ter a cociña ben quente, e ás 2 da mañán marchaba para o río, e ao mellor viñanche ás 6 da mañán ou así, para levar, limpaban a Angula, levaban aos coches para levar para a Coruña,
e despois deitábanse un pouquiño e xa había que levantarse para facer o almorzo e volver a seguir traballando, que non é dicir como agora que poden dormir todo o día ou non. E a veces, se chegaban ás 7, ao mellor xa nin iban á cama, sequera. Que eran noites de temporal moi grandes, que agora non hai temporales como había daquela. Que daquela eran noites, pero noites bravas, que levaban aqueles traxes de augas, as botas, os pantalóns de augas que casi nin se podían mover. E estabanche así toda a noite na beira do río troeirando. En Valerés, na mina, con mineral, cargando as máquinas, indo á playa, traer as vacías aquí, a coller sacos de 50 kilos aquí ao lombo, traballábamos máis nós cos homens. E ganaban máis eles que nós. Ti vías ben eso? E cajo no coño. Manuela, unha mulleriña pequena chamanlle de reina, bueno, resulta que traía unha caixa de percebes. E chegaba á porta de miña abuela e dicíalle: tía Manuela, mire, traio-lhe aquí unha caixa de percebes, aí que vos son. Eran grandísimos, E bueno, muller, traio-lhe aquí unha caixa de percebes. E mire, tía Manuela, se me deran un cachiño do touciño para facer un caldiño para os nenos. Fue así un pouco rara, así, para comer e para eso. Teño ido á escola a Cerezo, daquela había unhas corredoiras, e íbamos cos toques, e os toques amojábanme, e viña sempre chea de feridas. Bueno, íbamos con unha saquiña ao lombo, que se chovía, e eu como mareábame porque comía mal, mareábame, caía, e onde caía, pois, así me deitaba na saca que levaba para me tapar. Eu pasaba fan porque a Bruna non me gustaba, porque quería o pan, pero daquela pan era un lujo. E ese sí, non comía, o caldo non me gustaba, o tociño me gustaba, a broa tampouco. E pasaba así, unha vez así, pasaba, listo. Eu non era nada fuerte, porque eu nem me gustaba moito a broa, tiña unha mala digestión coas comidas que había, pero daban o mellor que tiñan. E facía-me daño. E había aquilo que se dicía: mira, a nena ten a sombra. A Baíñas íbamos ao curandeiro de Baíñas, e tamén estaba ali con unhas oracións, ali fai así a fai andando, era máis, e depois parecía que viñas ben. Que vir, ben, non viñas, pero bueno. E fumábanme. Poñían unha tella, con unhas ervas de San Xoán, e fumábanme. Eu parece que ainda quedábamos ali un día, unha noite, ou algo así, con historias de oracións, ou algo, unha cousa de hechicería, que non sei o que era, pero acórdame de eso, sí. Envolvíame na toalla e botábame dentro de artes. E lergía artes, así, a tapa para arriba, e baixaba. Mira, era unha comedia, as creencias que había. Ergían a tampa así para arriba, e volvía outra vez. Non me cerraba artes para que non respirara, non. Pero, así, hasta 9 veces. Además, rezaban. As creencias eran así. Ai, mariñeiro, canto traballa e a veces trai poucas ganancias. Ai, mariñeiro, sempre serás un marcinado, porque non sabe a xente, porque non sabe a xente do teu traballo. Toda a familia foi mariñeira, levou na sangre, aunque non queira. É un orgullo ser mariñeiro en esta terra, terra galega. Filla de mariñeiro, muller de mariñeiro e nai de 2 mariñeiros. E todo foi unha vida así de lucha, non sabes, de luchar. Pero luchamos e non nos atende ninguén. Nada, agora luchar, porque eu sigo con a mesma idea de antes, porque teño moitos anos, pero as ideas, porque teño 2 fillos mariñeiros, entendes?
Gustaríame que tuveran un porvenir bastante bo. Que nós tuvémoslo moi bo. Pero é que agora temos préstamos e temos todos e non somos capaces de pagar nada. Porque non deixan pescar. Cortáronos o cupo da sardiña, ahora xa están desde 17 de julio, non se pode pescar sardiña. É increíble, porque a sardiña cando sabe de verán, de inverno non se pode traer. E agora cando se pode traer e comer, que está exquisita, non se pode facer. É que estánnos acribillando con problemas que nos dan. Acribíllennos. Non é como cando nos empezamos, tiñamos ilusión, que eu sigo tendo a mesma, a pesar dos anos, pero non é o mesmo. Non hai ninguén, xa me dicirás, 3 meses de acampada en Santiago, e que nin viñera nin o presidente da Xunta, nin a conselleira dicirnos que vos pasa. Porque as mulleres de Malpica, a máis dos outros portos, como eles estaban día e noite ali e turnábanse, fomos nós ali as mulleres para relevarlos a eles. O meu oficio trata de montar e reparar artes e aparellos de pesca. Veño de familia mariñeira, meus pais eran mariñeiro, dai salí a miña vocación, porque cando salín da escola, pois, en Malpica íbanos a atar pe outras casas, ou se non íbanos coser. E como tiña o oficio na casa, pois decidín ir a atar. Xurdiu aquí no Couto un curso de cestería, era para mulleres que estaban sin traballar, entonces decidín apuntarme porque realmente nunca pensei nese oficio, pero sí que tuve na nosa casa había unha cesta que a recordo desde pequena, que ainda seguimos conservando, unha cesta feita de palla de centeo, cosida con silva, e a min eu sempre lle preguntaba ao meu pai como sería feita esa cesta. El non tiña nin idea, comprara na feira en Carballo e non tiña nin idea. Entonces, pois eu apunteime a este curso, e para min foi a sorte de que ese curso veu no dar Lola Tourón, e o primeiro que nos enseñou foi a facer esa cesta. Entonces eu aí, pois, a verdad que lle collín moito gusto a cestería. Gústame moito o meu oficio porque é unha maneira artesanal de facer as redes cas túas propias mans. E os barcos sin as redes non poderían ir ao mar. E por eso, como faz todo cas mans e ves que podes facer metros e metros de aparello, pois iso é o que che leva o encanto de facer as artes de pesca. Formáramos un grupo para intentar que non se perdera este oficio, sobre todo da cestería de colmo. No 2012 tamén tuvemos un beixo moi grande de traballo e dedicámonos a facer artesanía. Co que antes todo tirábanos, agora demoslle outra vida e facemos produtos de moda. Agora intentamos vender as nosas cousas que facemos, conseguimos facer o cultivo de centeo, que aquí non se facía o cultivo de centeo, co grupo este que formamos de cesteiros, que somos 3, que se chama o Son das Varas. E o reciclaje neste momento casi temos máis traballo que facendo o noso oficio que é montar e reparar artes de pesca. As mulleres no meu pueblo non podían ir ao torno, non podían ser oleiras. Eran todos homes, era un oficio de homes que enseñábanlle de nenos na escola e transmitíase de pais a fillos varóns. As nenas tiñan que ir a aprender outras cousas. Bueno, a min gustoume, empezoume a gustar e cheguei un día a casa e dixenlle a meu pai que quería ser oleira. A sorte é de que meu pai non era do mundo da olería, senón supoño que non me deixaría. Pero nese momento quedou encantado, entre que quedaba na casa, que sempre lle gustou un pai con 3 nenas, encantáballe telas na casa, pois axudoume bastante a que seguira con este oficio. O oficio este de... A verdade que ao principio non me foi moi ben porque, eu non entendía porque o barro iba a collera a barreira, ali a telleira.
E non tiñas puñetera idea nin de como coller o barro, nin de como vidrar, nin de como facer nada. Eu simplemente sabía que me gustaba meterme no torno e facer cousas. Entonces, bueno, a min o que naquele momento era o meu mozo, que agora é o meu home, regaloume un torno, e así empecé a practicar na casa. Esperaba que foran os oleiros a recoller o seu barro, porque no verán facía esa cosecha. Iba un oleiro, abría un barreiro, e aí collía pa a temporada. Entonces, cando o oleiro marchaba, cando abandonaba o seu, que non era robacha precisamente, pero cando deixaba o seu barreiro, cando collera suficiente, non collera todo o barro canto había, entonces era cando iba eu e collía daquel barro, pois dicía, se vou para este home que é un experto, pois tamén ha de ser para min. E así empecéi sabendo cal era o bo barro. Tuve un outro problema que era o vidriado, que tampouco sabía como facelo, porque, había moito secretismo, cada un tiña a súa maneira de facer as cousas e non había internet, por suposto. Teño que estar sempre facendo algo, pero facendo algo para alguén, non para min. Todos os anos digo, bueno, este ano vou non dedicar a min en serio, pero é que non son capaz. O de Cáritas, pois, fui un pouco co noso montámola, que xa éramos Cáritas prácticamente antes de ser Cáritas, entre o cura e eu, pois, estábamos facendo cousas así con xente que as necesitaba moito. E despois o cura, pois, nese aspecto, aunque levou moi mal pago, era unha grandísima persona. Unha vez que fun aos barreiros, había un señores en Buño que se dedicaban a arrancar o barro, solamente se dedicaban a iso, non sabe, conocían o barro, e dicirlle eu, podesme arrancar un tractor de barro? E collí unha vacía enchiva de barro e dixome, toma, que pa ti che chabondo isto. Eran desprecios continuos que me facían moitos homes, e non se daban conta que canto máis desprecio facían, a min máis gana me entraba de seguir no oficio. Pero, bueno, a cousa foi cambiando pouco a pouco, e, bueno, ahora son a presidenta dos Oleiros, que a mí xa me parece un punto despois de tantos avatares. Xa che digo, sobre isto escribiría un libro, pero bastante triste, en moitos casos, e noutros, pois, moi bonitas historias, porque axudamos a moita xente que os están aí, que as ves un pouco que distí, que che pon os pelos de punta, e, madre mía, que suerte que velos aí agora ben, traballando, felices, como ten que, o mínimo que ten que ter un ser humano. Non sei porque as mulleres non lle deixaban ir ao torno. Eu teño unha idea así como moi particular, pero digo eu, terían medo de que o fixéramos mellor que eles? Porque é que non lle encontro outra explicación. A ver, o traballo do home era estar no torno todo o día. As mulleres dedicabanse a cuidar, se tiñan animales, a cuidar os fillos, a facer as labores da casa, a facer a comida, a facer todo eso, e máis por encima axudábanlle nas súas labores de oleiro. E ele estaba sempre no torno. Que pasa? Que ao mellor tiñan medo de que se elas se metían no torno, tuveran eles que facer o resto, porque alja non tiña que facer. Eu non che vou a pegar, que estos non che tan tolos, pero dixo unha cousa, a min gustanme máis novos. A ti gustanche máis novos, máis que sea algo fuerte. Reza a San Antonio, a ver se tes máis suerte. Xa mirade po miño, el non queda nada calado, pero mirolle pra Gorxa e vexo escarallado. Non estou escarallado, non te quero engañar, esto é che do petillo, voume quitar de fumar. Pois xa chu digo agora, digo cho así cantando, creo que ti na rejeifa teste que ir retirando. Tiña na miña familia, meu bisavó foi regueifeiro, foi considerado o padriño da regueifa en Bergantiños. El era blanco de Muiño Seco e de aí entroume unha inquietude de empezar a practicar o tema da improvisación e a escoitar o que eran os audios
deles, de como a cantaban, e pouco a pouco funme botando. A verdade é que aquí a todo mundo lle chamou moitísimo a atención cando viron unha muller regueifeira e relativamente nova, non? Porque as mulleres nunca fixeron regueifa, polo menos públicamente. Elas regueifaban sempre de portas pa dentro nas súas casas, pero públicamente estaba mal visto, porque a regueifa ten esa connotación de que era brava, metediza, que sempre discutían nas tabernas, os homes. Aquí, precisamente, en Ponteceso, Leonarda de Tallo. Leonarda foi regueifeira, foi moi adiantada aos seus tempos, porque, digamos, que foi unha muller que facía o que lle daba a gana. Ela era solteira, non tiña fillos, non tiña familia, pais, nin irmáns, e subíase aos palcos, aos camaríns, que lle chamamos aquí en Bergantiños, subíase aos camaríns a regueifar cos homes, en igualdade de condicións. Entón, sempre a consideraron unha muller de mala vida, precisamente por ter unha taberna e por dedicarse a cantar a regueifa. O que está claro é que eu, cando me subo ao escenario, sea unha muller ou sea un home, eu teño que discutir con el. Ten que haber unha controversia aí. E sabe Dios o que me pode dicir, igual que tamén yo podo dicir eu. Sempre teño que ter salida, entón, arriba do escenario vai haber sempre unha igualdade. Dicía Calviño de Tallo, os regueifeiros dantes, dicía: nunca verás unha muller regueifar, nunca regueifarás con unha muller. E eses homes a día de hoxe regueifan comigo. Aunque de mi